Para defender las enmiendas formuladas a esta iniciativa, por el Grupo Parlamentario Mixto, tiene la palabra el señor Rego Candamil. Señor Tellado, le llamo al orden por primera vez. Cuando quiera, señoría. Moito obrigado, señor presidente. Moi bon día. Despois deste espectáculo, entenderán vostedes o que levamos e continuamos aguantando canto a procedimentos democráticos nun Parlamento da Galiza en que este señor era secretario xeral dun partido con maioría absoluta que, ademais, gusta de pasar o rolo sen piedade, sen respetar a liberdade de expresión e exercendo de pitbull de maneira permanente contra a oposición, realizando sistemáticamente oposición á oposición. Acaban estes señores do Partido Popular, acaban de aprobar... Sí. Un momento, señoría. Sí. Un momento, señoría. Acaban de aprobar unha nova lei da Compañía de Radio e Televisión de Galicia que xa tiñan convertido en aparello de propaganda do Partido Popular e que agora poderán nomear o Consello de Administración o director da Radio e Televisión de Galiza sin ni siquiera contar coa oposición. Esa é a democracia do Partido Popular. Ese é o señor Tellado. Señoría, le rogaría se atenga... Señor Rego. Sí, señor presidente. Le rogaría se atenga a la cuestión, por favor. Continúe. Boa cuestión. Tomaba a palabra neste punto para facer unha breve intervención da valoración xeral do texto para a defensa das enmendas que mantemos hoxe vivas para a votación no Pleno. Este proxecto de lei, mediante o cal se aproba a Axencia Estatal de Sanidade Pública e se modifica a Lei Xeral de Saúde Pública, formulou no comezo moitas dúbidas para o BNG, algunhas partilladas con outras forzas políticas, e a principal é o que ten que ver coa cuestión competencial, tendo en conta que as funcións que se pretenden outorgar a esta axencia poderían ser competencia de quen a ten en materia de saúde e de atención sanitaria, que son as comunidades autónomas. Mas tamén sobre a necesidade real de que se crease un novo ente coa forma de axencia, que se ven como argumento do Goberno podería axilizar algunhas cuestións, desde logo é evidente que non é tan garantista nos procedimentos de contratación como é a propia administración pública, os departamentos ministeriais. A cuestión competencial consideramos que basicamente despois da aceptación de emendas que fixemos distintos grupos quedou resolta ou quedou polo menos máis axustada. E nese sentido o BNG non se vai opor á creación da axencia. Se ben, continuamos a considerar que esta proposta ten... Un momento, señor. Parece que hoy están algo alterados, señorías del Grupo Popular. Por favor, cálmense. Cálmense. No. Tiene que terminar. Debe de terminar. Termine, por favor, señor Rego. En todo caso, que nos consideramos que sigue tendo problemas, mantemos emendas vivas para este pleno que damos por defendidas e nesa medida a nosa posición vai ser de abstención. Moito obrigado. Muchas gracias.
Tiene la palabra la señora Valido García.